ti se reciclas na túa casa vas a acabar co cambio climático. Claro, o problema é Ence, o problema é Altri, o problema é todas estas grandes corporacións que contaminan sin ningún tipo de impedimento, e quen di que non ten ideoloxía habitualmente o que quere decir é que ten unha ideoloxía contraria á túa. O papel do BNG está moi claro, defender os intereses do noso país e da nosa xente en todas as institucións onde se decidan cousas importantes, non? Tanto estamos en Europa como no Congreso, como no Senado, e despois nos concellos, nas diputacións ou no Parlamento. Eu, personalmente, entendo que non pode haber liberación social do noso país e unha liberación nacional, non? Por lo tanto, eu sí que pulo pola independencia nacional, pero esa tampouco é a postura do BNG. E que ademais o PP está intentando importar aquí os mesmos debates ridículos e absurdos que fai en Madrid, pois intenta tamén importalos aquí. Todas nos intentan atacar para intentar frenar o que nos entendemos que é un cambio político que se está abrindo no noso país que xa é imparable, non? Vímolo nas últimas eleccións galegas, como 30% da poboación miraba para o BNG e apostaba para o BNG despois dunha campaña do PP donde pois o máis digamos suave que dixo é que nós somos uns etarras, amigos de etarras, que a xente non se cree eso. Hoy estamos aquí con Kai, diputado del BNG. ¿Qué tal? Ben, gracias por invitarme. Nada, tío, hombre. Una preguntilla, ¿cómo empezaste en este mundo de la política? O sea, ¿qué fue lo que te avanzó a todo esto y a llegar a este punto? Pois, desde que era así un chaval, digamos 15, 16 anos, aí fago cambios sobre todo a falar galego a nivel monolingüe, ¿no? Porque, bueno, sí que, ainda que fui un criado en galego, sí que, bueno, como lle pasa a moitos rapaces e rapazas, ¿no? Que ao final, pois, adoptas aí o castelán no instituto e iso, e cando empecé a ter un poquinho de conciencia co que pensaba e o que quería, pois decidí dar ese paso a falar galego con eses 15 anos, máis ou menos, e a partir de aí a interesarme, ¿no? Por todo este mundo, aínda que non foi hasta os 22 anos que empecé a militar, digamos, formalmente no BNG en Galiza Nova, na organización juvenil. O sea, que fue también un poco cosa del idioma también lo que te fue impulsando a meterte en el mundo. Sí, a ver, inicialmente. É unha porta de entrada habitual, ¿no? Sí, porque, bueno, obviamente. eso vai bastante en consonancia co que ti vas pensando e dices, chegas un momento que dices, pois co que eu penso, co que eu considero que deben ser as cousas, falar galego é, digamos, o primeiro paso, ¿no? Que teño que facer para sí, el empujón, eso. Sí. ¿No? El principal. Sí. Y en cuanto a los jóvenes gallegos, ¿cómo crees que pueden contribuir de manera significativa dentro de lo que es este ámbito político y social? Para min é algo, o sea, que a política juvenil e facer políticas desde edades pois xovenes tal, para min é algo fundamental, non só porque estás garantindo un futuro e un relevo xeracional a diferentes loitas políticas, neste caso como pode ser o nacionalismo galego, pero sobre todo porque a mocidade tamén ten un enfoque, unhas vivencias, unhas necesidades e tamén unhas carencias, non, asociadas ás necesidades concretas que se moitas veces a mocidade non está presente e fai política dende a mocidade e para a mocidade, pois moitas veces non se levan a cabo, non se pensa nesas cousas, e que para min é algo fundamental que a xente nova se meta en política para intentar pois cambiar a súa realidade diaria. Sí, porque si piensas que, por ejemplo, existe un poco de ignorancia entre los jóvenes a la hora de cuadrarse o de los estereotipos también que existen en cada partido político. Non creo que sea ignorancia. Aí, e daría para quizáis unha charla inteira sobre este tema, pero creo que exista a día de hoxe xente xoven que se afilia a partidos políticos, que milite ou que sea activista a nivel político, no noso caso no nacionalismo galego, é algo hasta increíble, non? Porque todos os estímulos que nos ofrece a sociedade capitalista ao final é individualismo, competitividade, desleixos por moitas cousas, e que aínda a día de hoxe pois hai moita xente nova e cada vez máis que traballa políticamente, que é activista política neste país, pois casi é un logro e algo moi digno de recoñecer e de pensar que pode haber futuro e que pode haber solucións aos problemas. Al final nosotros nos vamos a enfrentar a todo ese futuro y tenemos que estar metidos en ello. E sobre todo cando vemos que a día de hoxe gran parte dos estímulos que recibe a mocidade, que son redes sociais, YouTube, Twitch, TikTok, todo isto, que tamén ten a súa parte boa e a súa parte mala, ¿no? Porque si vemos realmente a nivel números, por exemplo, a nivel de seguidores, seguidoras destes, influencers ou comunicadores, comunicadoras, ou como lle queramos chamar, vemos que, curiosamente ou non tan curiosamente,
quen mellores números ten, máis seguidores e seguidoras e que funcionan máis nas redes sociais, é todo o contrario, non? Son sobre todo discursos de extrema dereita ou digamos cercanos á extrema dereita, con unha conceptualización moi clara, non? A nivel económico, do liberalismo económico e demais, que moitos deles sobreviven e afloran, ademais facéndolle crer a moita xente que poden chegar a un nivel de vida que eles chegaron a base de engañar a outros, ¿no? Que é como un bueno, a clásica estafa piramidal, ¿no? Eso también es lo que hablamos del postureo también, sí. Y al final de plantar una vida que es inexistente y que ellos lo tienen a base del dinero también que están consiguiendo y, claro, y lo seguimos como con xente, la envidia, sí, ¿no? E de outra xente que non vai a poder chegar, ¿no? É un círculo vicioso de fume por completo que bueno, que iso tamén afecta a nivel de como se organiza ou como máis ben non se organiza a mocidade, non? E despois desde un punto de vista estritamente político, de organizacións políticas, vemos que nas principais redes sociais o líder político máis seguido é Abascal e o partido político máis seguido é Vox. A unha clara diferencia e vantaxe con respecto ao resto, non? Entón vemos que as redes sociais son moi consumidas pola mocidade, vemos que é onde afloran máis e os extremos, sobre todo neste caso a extrema dereita, por certos intereses, e que tamén pois empurra un pouco no sentido contrario ao que nos pretendemos, ¿no? Que a xente nova se movilice, que teña, non digo que nos siga a nós desde o punto de vista sectario ou tal, sino que teña un criterio, que desenvolva un criterio e un pensamento crítico, que poida pues, analizar como son as cousas e iso, non? E vemos que, bueno, é certo que aínda, como dixen antes, hai unha parte importante da mocidade que resiste, que aguanta a todo isto, vemos que a intencionalidade polo tema das redes sociais, creadores de contido e demais, pois é clara, non? E vemos como esa extrema dereita cada vez vai aflorando máis na mocidade. También porque nosotros, o sea, no creo que seamos una generación, no sé, esto es generalizar muchísimo, pero tampoco nos sentamos a leer como tal. Si lo vemos en la red social, nos agarramos a lo que vemos en la red social y nos quedamos con esa primera idea. Y no solemos indagar mucho más allá. Entonces, claro, ese es el problema de ese condicionamiento, ¿no? Por parte de esas redes. Pero eso non é casual. No, claro que no. O sea, obviamente está estudiado. Claro, igual que en moitas outras cousas, por falar pues, de algo máis clásico, non? Como os casinos ou calquer tipo de xogo de azar e demais, están diseñados nunha parte por xente psicóloga, especialistas en crear ese tipo de situacións, ¿no? De dependencia, de adicción e de ludopatía sí, e demás, sí. Porque ao final, bueno, o típico de facer scroll, ¿no? Nas redes sociais, sobre todo TikTok, ¿no? Que ten un componente de adicción. No, son todas estadísticas, eso es unha barbaridade. Brutal, que fai que ademais a mocidade teña unha retención, ou digamos que se algo non te impacta no primeiro, segundo ou terceiro segundo, directamente pasas a seguinte, non? E iso para nós que intentamos dar mensaxes ou análisis mínimamente, tampouco somos ensayistas ni moito menos, pero algo con un mínimo de contido, lonxe do simplemente o titular así máis ou menos capcioso para bueno, para facer clickbait ou para que simplemente a xente se quede con un titular así un poquinho tendencioso, pois lóxicamente nos remamos a contracorrente de todo eso, ¿no? ¿Y consideras que ese es el mayor desafío a lo que nos estamos enfrentando nosotros a día de hoy? Nuestro peor enemigo, a la vez que nuestro mejor amigo, un poco las redes. A ver, as redes, igual que calquera outro avance tecnolóxico, calquera outra cuestión neste tipo, porque ao final ser capaz de ter unhas redes sociais e de crear todo este sistema e demais non dixe ser un avance tecnolóxico, non? O problema non é as redes sociales en sí, nin un avance tecnolóxico X en sí, non? Senón que todo isto non é neutral, ten unha cosmovisión e unha intencionalidade e unha utilidade moi concreta para quen pois, domina estas redes, non? Por lo tanto, sí que hai certo intención de control de masas aí e de levar, sobre todo a xente nova, cara pois onde interese un pouquiño, non? Igual que a destrucción do pensamento crítico, de ser capaz de avaliar unha información e sacar as túas propias conclusións. Eso sí que é certo que, e por eso decía antes tamén o tema da resistencia, ¿no? De que a xente nova ainda resiste, ainda sigue organizando, ainda sigue preocupando, porque ten todo na súa contra realmente para facelo, ¿no? E iso realmente sí, eso é algo pois, non vou decir heroico, pero sí, que é algo que hai que reseñar, sí. ¿Y qué consejo le darías a una persona que se quiera meter ahora mismo en la política? Porque claro, no es lo mismo hace unos años que sí. El panorama que tenemos ahora mismo, actualmente. Eu, para empezar, recomendolle que o faga. O sea, eu creo que é moi difícil, se ti realmente queres cambiar algo, sea máis grande ou sea máis pequeno, todo pasa por organizarse. O sea, individualmente
nos fan creer, no? Que individualmente ti se reciclas na túa casa vas a acabar co cambio climático. Claro, o problema é Ence, o problema é Altri, o problema é todas estas grandes corporacións que contaminan sin ningún tipo de impedimento, pero o importante é que ti recicles na túa casa. O sea, ese facer corresponsable, digamos, o individuo é algo tamén moi perverso, non? E eu creo que realmente organizándose, estando con máis xente que pode compartir loita contigo e demais, sería, digamos, a primeira cuestión que lle diría unha persona que quere participar en política, non? Que se organice e despois que faga as cousas sin depender de nada, non? De nada, entre comiñas, non? De las opiniones. No, ti tes, digamos, un criterio e, sobre todo, non intentar modificar ou adaptar o teu criterio por o criterio dunha persona, dun terceiro ou dunha terceira para conseguir algo, non? Eu creo que iso é algo que é lamentable, porque ao final deixas de ser útil á causa que ti intentas defender, non? O que estás buscando, non? Claro, o que se conoce habitualmente como venderse, non? Cambiar os teus posicionamentos para conseguir un puesto ou unha, bueno, sí, somos un producto de tamén, importancia e tal. Sobre todo iso, participar políticamente sin pretender chegar a nada de forma individual. Eu creo que é o mellor que podes facer. Sí, tamén participar en los movimientos sociales y sentirse parte tamén de ese mismo, aparte de como tú como individuo. O sea, sí. Es todo como un poco una globalidad. Sí, de todo esto. E hasta certo punto tamén relativizar, non? Non se pode estar as 24 horas do día a tope porque... Bueno, colapsas, non? Eu coñecía moita xente nestes bastantes anos que levo que empezaba moi nova e estaba 1, 2, 3 anos a cañón e que despois, lóxicamente, era xente que se acababa queimando, pero porque... Saturan. Claro, porque é imposible manter ese nivel, non? Sobre todo despois cos estudios, cando entras a universidades, todo se empeza a complicar un pouco máis, ou situacións familiares, ou económicas, etc. Sí, circunstancias X que al final tampouco las ves venir. Claro, e que a mellor non te permiten desenvolver ese traballo que ti viñes desenvolvendo a tope e isto tamén te crea frustracións e demais. Por lo tanto, todo o que se faga é positivo, ir pouco a pouco e realmente ser, digamos, coherente, ser firme e ir a por lo que queres. También ser fiel por lo que has entrado. Siempre dicen que cuando estés a punto de dejar algo, piensa el motivo por el que entraste. Y ya, pues a lo mejor te quedas, ¿no? O a lo mejor te vas, pero es como importante. Sí, claro. Si ese motivo se ha ido, pues vale, pues ya nada. Pero... Claro, para min a componente ideolóxica é fundamental, non? Nun mundo que vemos que nos están dicindo que sea un mundo sin ideoloxías, que a ideoloxía non existe e tal, que realmente é mentira. Es que es falso totalmente, porque al final, y también las personas muchas se mueven por ideología. Totalmente, o sea, no me puedes decir claro, que no. É como decía Franco, ¿no? Hagan como yo, no se metan en política. Que é unha frase que, digamos, que exemplifica un pouco o que estou falando, ¿no? Sí, quen di que non ten ideoloxía, bueno, escapa da xente que di que non ten ideoloxía, non? Porque realmente poderá ter máis ou menos Son los definida, mismos que se mueven por ideología tamén. máis ou menos definida, pero sí que se ten ideoloxía. E quen di que non ten ideoloxía, habitualmente o que quere decir é que ten unha ideoloxía contraria á túa. E non só contraria á túa, contraria aos teus intereses. E iso é algo fundamental. E entón tamén manter unha coherencia ideolóxica é algo fundamental e non é algo que se consiga no primeiro día. Ti tes 16, 17, 18 anos, queres entrar a militar nunha organización como é o BNG ou como é Galiza Nova e lóxicamente ti non vas a ser unha persona totalmente formada ideolóxicamente e super puro e super tal. É imposible. No, ademais é absurdo pretendelo. Iso ao final tamén se construe, a práctica política te vai construindo, te vai levando cara a certos camiños que son que é moi difícil de chegar aí se non tes esa práctica e non tes esas vivencias. Sí, al final es una esponjita que, bueno, pues vas cogiendo todo como puedes y adaptándote un poco a todo, como en cualquier trabajo, ¿no? Al final no deja de serlo. Un pouco mismo, e intentar ya llegar al punto final cuando acabas de empezar es frustrarte a ti mismo y es unas expectativas a las que... Es que no, porque no vas a llegar a ese punto si empiezas frustrándote ya desde el primer día, o sea... Como se suele decir, poñer o carro diante dos bois. Totalmente, al final espérate un poco a que se cocine la cosa, ¿no? Y ya, sobre todo porque somos generaciones inmediatas y nos gusta el ya. Y yo quiero verme ya aquí en este puesto y en este no sé qué, pero primero tendrás que comerte lo demás, ¿no? Y absorberlo, sobre todo. Pero tenerlo como un proceso de conocimiento. A mí sí que me pasou, que de repente digo, no, nos ha pasado a todos. Pois levo 10 anos xa militando e realmente ás veces descubres a ti mismo pois falando de certa forma ou sendo capaz de dar unhas charlas ou de escribir un artigo ou de facer unha serie de cuestións que hai veces que te paras a pensar e dices, desde cando sei eu isto? O sea, quero decir, desde cando son capaz eu de ter este tal, ¿no? Porque ao final iso é un proceso. Pero porque tampouco te das cuenta, lo disfrutas, no, claro, te gusta, claro. sobre todo eso es súper importante y vas fluyendo en el camino.
Si, non, facer política enfadado No, ¿para qué? non ten moito sentido. ¿Para qué? O sea, es que no tiene sentido ninguno, vamos. Sobre todo porque tienes muchas críticas, o sea, te van a juzgar por cualquier sitio, seas de lo que sea. Sí, o sea, ao final é y que tienes que estar preparado para ello. a alegría, as ganas de facer cousas tamén é un componente revolucionario fundamental. La motivación es fundamental. El motivo para levantarse de la cama y decir, pues mira, hoy voy a hacer esto porque me gusta y lo disfruto, es vital. Sí, sí, sí. Para continuar y para no frustrarse en el camino. E para calquera cousa, No, sí, totalmente, en plan, para cosas de la vida. Al final vendrán cosas mejores o peores, pero la motivación y la confianza en uno mismo, yo siempre digo que las cosas empiezan por uno y es una realidad, vamos, totalmente cierta. Y hablando antes de cómo compatibilizas pues esos roles tan importantes que ahora mismo tienes con lo que es tus hobbies y tu vida diaria, pues cómo lo dosificas, el tiempo, demás. É complicado. Es complicado, obviamente. É complicado porque nos entendemos a política dentro do BNG como algo que non ten unha hora de entrada e unha hora de saída. E ao final nos entendemos que temos que estar na máxima das cousas posibles, non? E intentar pois chegar a todos os puntos, porque hai tanto que facer neste país que é complicado, non? Despois tamén vai un pouco en cada persona, pero realmente ás veces é difícil compatibilizar hobbies porque non é algo que tampouco fagas obligado, pero de repente dices que xa non teño máis horas do día, non? E ao mellor se tuveras máis horas do día farías máis cousas, pero hai veces que non é posible, que tamén é necesario ás veces, poder dedicarte unhas horas para algo que te guste e facelo, non? Trabajas mejor, yo creo, tamén, cuando te desconectas un pouco. Sí, pero bueno, a ver, tamén é unha presión que nos temos no sentido positivo da palabra, non? Que é unha honra poder defender os intereses dos galegos e das galegas que te votaron para que estés aí e queres facelo ben, queres estar pois á altura da confianza que están Sí, representar a esa comunidade de personas. Claro, ti estás representando pois moitas cousas, non? E moita xente con moitos problemas que veñen ao BNG ou que veñen a ti para que lle botes un cable, para que poidas levar este tema ao Parlamento, para que podamos facer unha concentración pola sanidade, que non hai pediatras en un sitio, que tal. Son xente que realmente está nunha situación de sufrimento, sea maior ou sea menor, diario, non? E que menos que ti que estés aí ao pé do cañón para defender os seus intereses, non? Entón, non é algo que eu vexa como negativo esa presión, sino todo o contrario, non? Que realmente é un pouco que falábamos antes, o que te motiva tamén a seguir, non? Ver que o teu traballo pois é útil no día a día da xente, que para o Sí, final esa para realización final, ¿no? Del día, incluso, es lo que tamén te continúa. Sí, pero non desde un punto de vista, digamos, de satisfacción personal, que tamén ten os seus momentos, Claro. Tamén ten os seus momentos de que si levamos moito tempo cunha loita concreta e ves que a cousa realmente pois se acaba resolvendo e facendo, lóxicamente ti aí eres unha parte moi pequena de que iso se conseguira, ¿no? Pero tamén pois tes certa, lóxicamente, certa satisfacción, digamos. Pues sí. ¿Y cómo describirías lo que es el papel del BNG en el panorama nacional actual? Nacional español, Sí, o sea, español, estatal. efectivamente. Vale, perdón. No, obviamente. No tenía digo que por recalcar. o papel do BNG está moi claro, o sea, nos, o que vamos a facer neste caso o Congreso e o Senado, temos unha representante no Senado e outro no Congreso, é defender os intereses do noso país e da nosa xente en todas as institucións onde se decidan cousas importantes, non? Tanto estamos en Europa como no Congreso, como no Senado, e despois nos concellos, nas diputacións ou no Parlamento, non? E para nós entendemos que se o BNG está presente con máis ou menos forza, lóxicamente sempre queremos ter a máxima posible, non? Para poder condicionar moitas decisións, para poder negociar dunha forma con moito máis peso, non? Para nós é fundamental estar, non? E o noso papel é o de defender os intereses dos galegos e das galegas, nunca foi outro, vamos. ¿Y has tenido alguna anécdota mala, pues yo que sé, en temas así como de entrevistas, cara al público, alguna situación en la que te hayas sentido un poco violento a la hora de comunicarte con el resto? O de lo que te puedan decir, más bien, ¿no? Eu para eso, verdad que nunca tive medo a contestar calquer pregunta, a meterme en calquera sitio, non? Inda que sepa que son, pues, que é un espazo hostil, lóxicamente este non o é, pero quero decir que sí, teño ido a digamos, a espazos hostís onde ti sí que tes que un pouco partirte a cara con moita xente, non? Dialécticamente falando. Pero, non sei, eu suelo estar bastante cómodo. Pero te gusta esa vidilla? Sí, eu o debate, obviamente, si es político. poder confrontar ideas, claro. Debatir e demais, claro, a min gústame, non? E creo que non
teño máis anécdotas, digamos, graciosas, ou bueno, graciosas, curiosas ou así, máis que malas experiencias. Eu creo que malas experiencias non tuve ningún. Algunha vez que te convidan a unha charla, algunha historia que ves que é un rollo un pouco sui generis, un pouco, bueno, que está en unhas coordenadas pues completamente diferentes a lo tuyo, ¿no? o meu e a do 99,9% da sociedade, vale. ¿no? E entón te ves a ¿De veces qué hago aquí, no? te ves un pouco en debates que un que pouco no. ridículos y tal, pero no hai calma. ¿Y así alguna curiosa que te haya pasado? Pues ahora mismo non acabo de non acabas de caer. De lembrar, non? Eu lembro unha que se fixera aquí en Santiago, nunha facultade, vai anos xa. En que facultad? Eu creo que era na de xornalismo. Vale. Creo, era Campus Norte seguro. Está al lado de la mía. Pois sí, foi vai uns anos, xa non me acordo cantos anos, pero fora vai uns anos, que ao final acabaron ali dúas persoas enzarzándose en un debate sobre o que dixera Dimitrov na Segunda Internacional Socialista en el año 30 y no sé cuántos. Era como, a ver, quero dicir, centrémonos, ¿no? Muy ben, o sea, aquí bueno, la tienes tú máis larga, correcto, sabes? Pero fora deso, para a xente que estaba ali vendo o debate, porque ademais creo que era dunha, digamos, enmarcadas nunhas eleccións, non me acordo exactamente, pero como, a ver, e o mellor estuvo media hora, sí. Y aparte que ya te desvías del tema y ya dices, a ver, ya está. Sí, no, o sea, no hay más. E eu máis ou menos sabía de que a película e sabía máis ou menos quen era esa xente, pero y decían borradas al igual, ¿no? Eran discusións completamente absurdas, claro. Completamente absurdas e que ademais que non viñan ao caso absolutamente para nada, pero máis ou menos sabía quenes era e sabía por onde podía ir o tema, pero había xente ali participando na mesa que sí que era un pouco máis de fora do, digamos, do mundillo e tal, que estaban ali mirando para todos lados dicindo, bueno, a mí me están grabando, o sea, esto no... ¿Dónde está la cámara? Sí, non ten ningún tipo de sentido. Alguna situación desas, pero mala situación de... No te aburres, de ter algún problema ou de acabar mal ou de discutir así... No, eu creo que non. Vale, y otra pregunta así importante que te quería hacer, si te consideras nacionalista o independentista, y que me justifiques ya la respuesta. Eu, personalmente, eu entendo que non pode haber liberación social do noso país e unha liberación nacional, non? Polo tanto, eu sí que pulo pola independencia nacional, pero esa tampouco é a postura do BNG, digamos, que digo para explicar todo un pouco, non? Claro, tu perspectiva conjunto con claro, porque o BNG é unha fronte patriótica, non? Unha fronte de diferentes partidos, diferentes sensibilidades e demais, que ten como elemento central e común a soberanía, non? E unha vez se alcance a soberanía de Galiza, hai moitas vías polas que discurrir, non? A ver a xente pois que entenda que a independencia é o camiño, a ver a xente que entenda que un acordo a nivel federal ou confederal co resto do Estado ou como sexa, pois é o camiño. Bueno, hai diferentes variacións, non? Eu no persoal sí que me defino como independentista, pero lóxicamente respetando tamén a pluralidade interna do BNG. Eu si veño ou se estou en un sitio representando o BNG, non vou decir o BNG é unha organización independentista e tal, no, porque non o é, non? E tampouco procede, non? E hai xente que sí que o é, pero bueno, aquí é importante conquerir a soberanía nacional. Unha vez se consiga iso, veremos que pasa. Y también están, o sea, muy claros los estereotipos acerca de lo que es la política, que se considera como un juego sucio. O sea, hay personas que pues lo consideran así. ¿Qué opinas acerca de este estereotipo? Porque al final es un canon, ¿no? Un poco. A frivolización da política ou a teatralización da política. Sí, más bien. E sobre todo neste contexto que se vive tanto en Madrid, ¿no? Cun ambiente de crispación, de judicialización absurda da política, e que ademais o PP está intentando importar aquí os mismos debates ridículos e absurdos que fai en Madrid, pois intenta tamén importalos aquí. Pareceme algo a desterrar da política, porque realmente hai veces que a xente pode seguir un pleno do Parlamento ou demais e ver certos comportamentos, certos debates que pode decir esa persona, pois efectivamente, isto non vale absolutamente para nada, non? Cando realmente iso non é política, iso realmente o que é antipolítica, non é facer da política unha lameira, unha poza aí de tal, que realmente nada lle aporta a xente que nos intentamos representar, non? O sea, eu creo que ten que haber un mínimo de rigor, ten que haber debate, ten que haber confrontación de ideas, ten que haber discusións, ás veces máis ou menos elevadas de ton, non? Pero o tema desa crispación, de chegar ao río personal, dos bulos, de mentir descaradamente. Claro, ¿cómo llevas también los rumores? Porque al final
se crean muchísimos rumores, muchísimos bulos Sí. que no son ciertos. ¿Cómo llevas tú? Claro, a ver, ¿Cómo lo gestionas? con nos pasa. Claro. Con es nos que pasa, e sobre todo a nos muchísimo. intentan atacar para, bueno, para intentar frenar o que nos entendemos que un cambio político que se está abrindo no noso país que xa é imparable, non? Vímoslo nas últimas eleccións galegas como 30% da poboación miraba para o BNG e apostaba para o BNG despois dunha campaña do PP donde pois o máis digamos suave que dixo é que nós somos uns etarras, amigos de etarras, que nos asociamos con etarras comparan con e ETA. tal. Claro, é un rollo totalmente... ¿Y qué opinas de eso? Pois que non ten nin forma de ser nin cabida, non? E eu creo que ademais os resultados demostran tamén que a xente non se cree eso. Porque o BNG non é un, digamos, un elemento, un ente abstracto, non? Todo o mundo conoce a alguén do BNG da súa vila, do seu concello, tal. O sea, é moi difícil despois dunha carreira, non? Dunha etapa moi grande onde existe o BNG e onde o BNG ten presencia institucional, social, en todos lados e demais, é moi difícil que a xente, digamos, non fanática, non politizada a ese nivel, compre ese discurso. Y se le asocia ya a eso. Como? Y lo asocia ya directamente a escuchar el discurso, nos conocen como tal, y Claro. se asocia, pues sí, No, son etarras, pero que eu creo que ninguén se cree eso. O sea, nin os propios deles, nin eles, nin o Partido Popular se cree eso. Simplemente pois é un elemento de demagogia, un elemento de marketing e demais. ¿Y crees que es un elemento de marketing que está jugando en su contra? Hasta certo punto. Quero decir, ahora están facendo na campaña das catalanas en Cataluña, ahora que Sí. están cuartos final das eleccións, Feijóo acaba de virar a un posicionamento totalmente próximo, senón exactamente idéntico a Vox co tema da inmigración, por exemplo, que está dicindo que Europa se ten que protexer, que Cataluña se ten que protexer da inmigración, todos os perigos que ten a inmigración, cando un discurso totalmente xenófobo e que está, digamos, encadrado na liña máis política da extrema dereita, de Vox e demais, no? Pois o Partido Popular entende que como elemento de campaña, de movilización de votos e tal, ten que entrar nese discurso. É algo ridículo. O sea, é o que che decía eu antes, por exemplo, o tema de cambiar os teus posicionamentos, os teus criterios, sino que ti crees polos criterios de outros para conseguir algo. Aí automáticamente eres inútil e o teu proxecto é totalmente inútil. ¿Y piensas que hay muchos políticos así a día de hoy? Sí. Sí, ¿no? E sobre todo no que che decía, non, neste momento de crispación, de bulos, de denuncias, de tal, que o único que intentan conseguir son votos. Sí, a ver, sí, obviamente. Porque realmente para quen este máis menos un pouco posta na actualidade de política do Estado español, lévanse que 3, 4, 5 meses ou 6 meses falando de todo menos de cuestións políticas. Total, es que los debates... Claro, un goberno ten que gobernar. Ya. Unha oposición ten que fiscalizar a labor do goberno e facer propostas alternativas a ese goberno segundo os seus criterios, segundo os seus posicionamentos e demais. O que non ten sentido é bombardear día si día tamén con que si a muller de non sei quién, que si el outro que tal. Eso é completamente Es que también parece ridículo. una revista del corazón, ¿no? A veces cuando habla de los debates Claro. de las vidas personales que... E realmente si niso se convirte a política. O sea, ¿consideras que es normal que mucha gente haga muchos memes, ¿no? Y se mofe de la gran mayoría de los políticos españoles si al final vas a ver un debate y lo que te dan es eso? A ver, eso é claro, é que é complicado, porque eu creo que esas organizacións políticas, esas forzas políticas, ou como está montado o sistema político no Estado español e moitos outros estados, é crear un circo. É crear un circo para que realmente a xente este máis preocupada Por ese circo. por si a muller de Pedro Sánchez non sei que, a que va a pasar coa reforma das pensións, ou que vai a pasar coa reforma laboral, ou que vai a pasar con isto, con aquilo. O sea, realmente é unha gran cortina de fume onde todos participan para que non se fala absolutamente de nada importante e que a xente tamén non este posta ao día. E por tanto non Que es se que es un movilice e poco por tanto como non eso, como proteste. como una cortina para que realmente es eso, no se preocupen por los problemas reales que hay A ver, é y unha se parte, vayan por otra parte. ¿Crees que es un poco una manipulación de los lóxicamente, políticos? eso é unha parte maior ou menor, pero lóxicamente aí o que buscan uns e outros é ou chegar ou manterse no poder. Claro. E, Sí, es la vía, ¿no? E pouco máis. Porque o que non ten sentido é o que che decía eu antes. Tío, que dis en campaña, cando chegas a gobernar non podes facer todo o contrario. Porque senón a túa credibilidade, Es a nula. túa coherencia é nula.
efectivamente. E se realmente todo o mundo ou unha parte importante da poboación supera realmente cal é a actividade política ou que leis se aproban, que debates se dan, que cuestións van a ir, que non van a ir e demais, pois sería outra cousa. Eu creo que sería outra cousa, sinceramente. Pois sí. Pero bueno, eso tamén é, desde o noso punto de vista como BNG, tamén é fundamental que todo o que nos propoñemos, que todo o que nos facemos, que todo onde nos estamos, chegue a xente. E nós, lóxicamente, é así, non temos apoios mediáticos de ninguna grande empresa de comunicacións, no? Ni nivel escrito, nin televisións, nin bancos, Sino que también es nin un poco más el absolutamente concepto nada. familiar, lo que me estabas diciendo antes, ¿no? De que siempre hay una persona que conoces de X partido y que al final pues te llega a la gente. Claro, e sobre todo porque nós o que entendemos é que o nacionalismo galego ten que estar presente en todas e cada unha das loitas que se dan no noso país. O sea, non hai unha loita social mínimamente relevante desde os anos 70 hasta ahora na que non estuvera presente o nacionalismo galego. E cando digo todas, e se tuéramos tempo podería hasta documentalo. Por que así? Non hace falta, claro, te creo. Nós non temos os altavoces mediáticos, o financiamento privado e demais que teñen outras organizacións para vender as súas mensaxes, non? Nós estamos tanto nas institucións traballando e intentando que o que facemos nas institucións chegue a xente e tamén con un traballo de todos os días de rúa, de estar en todas e cada unha das protestas, en todas e cada unha. O sea, que la calle realmente es importante. É fundamental. Es fundamental, o sea, el contacto con lo que es el pueblo, ¿no? Eso é o elemento central. Es el elemento, vale. Porque vemos inicial. despois outras forzas que se presentaron e saíron directamente en prime time nas televisións nos últimos anos que realmente por abaixo non teñen absolutamente nada. Claro. E que lles pasou? Estamos vendo, ¿no? Estamos asistindo a un reforzo total do bipartidismo clásico, digamos, despois da transición e unha desaparición paulatina de todas as forzas, digamos, con, entre aspas, a esquerda do PSOE, non? Vímolo, bueno, non a esquerda do PSOE neste caso, pero vímolo con Ciudadanos, vímolo con Podemos, ahora moitísimos problemas tamén internos en Sumar. Ao final, se non tes o elemento central dun corpo militante, digamos, dunhas persoas militantes base, que traballen, evidentemente é unha base. Se ti non tes unha base militante e unha base social, é imposible que ti consigas algo unha vez non tes o beneplácito do poder, claro. ¿no? Porque sempre van a ser los más fieles a la hora de la verdad. No, bueno, claro, e van facer que ti poidas seguir coa tua sí, actividade claro, política. fieles a nivel de que te van a seguir en el camino. Claro, porque o BNG, por exemplo, a día de hoxe é unha organización política con débeda cero, saneada por completo, e que desde vai moitos anos non pide ni un solo euro a ningún banco. Nos, todo o que facemos é autofinanciado a través dos cargos públicos, a través da propia militancia e demais. E iso é fundamental. No momento no que ti non dependes de un gran banco, dunha canle de televisión ou de comunicación e demais, podes facer realmente o que ti entendes, non? E non servir os intereses dos poderosos, dos bancos, etcétera, non? E seguir os intereses únicamente, no noso caso, do povo galego, que para o que nacemos e para o que valemos. Sí, es que en eso la verdad que estoy totalmente de acuerdo. ¿Y próximos objetivos que tengas? O sea, ¿te ves en el mismo punto vital en el que estás ahora o consideras que va a haber un cambio en tu vida? Hombre, está la incertidumbre, ¿no? El abismo, como siempre, pero ¿qué planes tienes para lo que es un futuro? Eu seguirei desenvolvendo, digamos, as miñas funcións mentres poida e entenda eu personalmente que o podo facer e demais, e sobre todo cando, o sea, hasta o momento en que a miña organización, a militancia e demais entenda que teño que seguir aí, non? Eu nunca tuve ninguna pretensión de ningún cargo, de ningún posto, nin de nada, e así como entrei, marcharé cando me toque, sin sí, ninguna... también es fluyendo, ¿no? Y no sí, adelantando los acontecimientos. Sin ninguna pretensión. El día a día, ¿no? Claro, sin ninguna pretensión. E cando deixe isto, volverei ao meu traballo e tan tranquilo. E tan tranquilo. Sí, eu creo que é a forma tamén, entendo, máis honesta, non? A mí o tema de aferrarme a cargos e historias e tal, eu nunca o vin ben. Entón, mentras eu, digamos, me vexa con capacidade para poder seguir e sobre todo que conte coa confianza, co respaldo da organización, seguirei. Si eso non ocurre por algún motivo. Pero sí, siempre es importante tener los pies sobre la tierra y decir, oye, estoy súper a gusto en esto, puede acabar igual que puede seguir, pero yo voy a estar contento con lo que claro, sea y lo que voy a hacer, claro. mientras tenga yo pues fidelidad a lo mío, ¿no? Sí, intentar arrepentirse das menos decisións posibles. Claro. Y bueno, que errores cometemos todos. Sí, claro, y tirar para adiante. Non é algo que me agobie en ese sentido. Es que es eso, es que no podemos vivir agobiados con el que será. O sea, claro, una realidad, porque si no, no avanza. Digo, igual que entrei,
Puedes salir, ¿no? Salirei sin ningún tipo de problema. Que ojalá que no, oye, que ojalá siga todo bien. No, pero iso sempre pasa, o sea, ao final sempre hai xente que ten que Sí. ten que entrar e hai, o sea, sin Las ningún bajas tipo de siempre, sí, sí. sin ningún tipo de problema, o sea, eu non para que eu entrara tamén seguramente Claro, hai que dejar hueco tamén para el resto. quedar outro paso, non? E cada un seguiremos aportando, iso sí, seguiremos aportando sempre dende onde nos toque aportar. Si é dende o Parlamento, si é dende ser un militante de base que poda apoiar, ir a pegar os carteles, ir ás asambleas ou participar aquí, participar lá, perfecto, maravilloso. O sea, cada quen ten Todo que terreno, ¿no? Lo que sea. cada quen ten que aportar ali donde poida aportar e donde lle toque, e sobre todo que non hai nin xente que participe en política que sexa de primeira ou de segunda, ¿no? Sin uns non hai outros ao final, e cada un pois lle toca o que lle toca. Sí, su rol. Ni máis ni menos, intentar facer o mellor posible e así. Perfecto. Bueno, el último entrevistado nos dejó una pregunta y ahora nos tendrás que hacerte una pregunta para el siguiente entrevistado o entrevistada que no sabemos quién es. Y la pregunta es que sin qué cosa no podrías vivir en tu vida. Cosa, objeto, sensación, lo que sea. Si hay algo así en particular que digas, no puedo vivir o sea, sin esto. é algo moi estereotípico, tal, pero sería a música. Bueno, pues mira, pues como nuestro anterior entrevistado. Claro, porque eu tamén teño a miña faceta tamén de músico, vale. hai moitos anos e ainda quedo de vez en cando esas poucas horas que hai aí no medio da semana para tocar con amigos ou Sí, para ir a un concerto e tal. Fundamentalmente música tradicional, vale. música tradicional, que tamén foi un elemento que me fixo tamén dar un paso Sí, otro punto máis. Sí, a creación desa conciencia, digamos, nacional, conciencia política e demais, tamén foi todo ese mundo. E toco un pouco de todo, non moi ben de nada, pero se tuvera que quedar con algo sería percusión en xeral. Vale. E entón xuntámonos por aquí por alá, gusta ir a concertos de vez Los en músicos cando. lo pasáis muy bien, ¿eh? Sí, dou fe. Yo también. Entón quizás sería a música. Perfecto, ¿y la pregunta para el próximo entrevistado o entrevistada? Pois eu preguntaría con que político ou política se sinte máis identificado ou identificada Vale, muy buena. e que justifique a súa resposta. Sí, siempre que justifica la respuesta. Pues nada, Kai, muchísimas gracias por haber venido. Yo la verdad que un placer y vos. encantadísima. A vos, graciñas por todo.